tan descaradamente cando eu estou quitando os datos das propias páginas web da Consellería e do propio Concello. Vamos a ver, que eu non me estou inventando os datos. Se eu me inventara os datos, podía chamar mentireiro, pero que non os estou inventando. Os datos son os que están aí publicados. O mellor, o que vostede ten que facer é unha revisión, como me dixo a min, señora Villaverde, cando me sentí neste sesión de plenos, para mirar o que acontecía de atrás. Porque eso está publicado. É tan fácil como poñer depuradora de Lousame de Berlines en Google. Teresa Villaverde. E xa aparece. Co cal, non creo. Quero saber se vai vostede aceptar a nosa... Bueno, se vai aceptar a nosa moción ca emenda proposta. Dile que vota vostede, menos a señora Villaverde. Vale, quen o diría, Quen o diría? Mire, no caso de que non se pode dedicar ao gasto corrente, o cal xa sería un grave problema, non para nós, para todos os concellos, en realidade. Eso xa se dixo ano pasado e finalmente si se pudo adicar. Porque os da Deputación saben ben o que fan, que tamén lle perxudica os seus. Pero no caso eventual de que non se pudera adicar, eu non lle podo dicir que vamos facer estas obras, porque neste caso habría que analizar que obras habría que facer e cales son as máis urgentes para facer. E unha delas, xa lle dixen que é o de cubrir o PAI, teño solicitada a Xunta e espero que me acometa a Xunta. Entón, non ter que gastar os cartos aquí. Entón, non lle podo comprometer que van a ser estas 3 obras. Ora, non teño ningún problema en si nos obligan a que non hai para gasto corrente, os debatir as obras que vayan a dedicarse. Eso non teño ningún problema. Que van a ser estas, non sei. Non lle podo dicir agora mesmo, habrá que analizalo no seu momento. Non é algo que se pode dicir aquí en 5 minutos, evidentemente. E os datos, evidentemente, como digo usted, os datos son os que son. E os datos o que valen son os que están no proxecto, que é o que fan as obras. Os periódicos non fan as obras. Aconsello por se algún día vostede ten que gobernar. Votamos agora sí. Votos a favor da moción. Votos en contra. Teño unha moción sobre a Comisión Informativa de Cernadas de Castro. Como xa os poño aquí, a Comisión de Cernadas de Castro, en teoría, polo acordo plenario, remata mañá. Non. Remata cando se faga a última sesión para aprobar a última acta. Hai mañá que celebrar unha e depois... Xa, en teoría, a última non se pode, non é discutivo, porque non se pode falar, non se pode dicir nada sobre a aprobación da acta. En teoría, acaba mañá. Bueno, tenemos unha moción que, bueno, xa lo dixen a presidenta da Asociación de Vecinos tamén, en Cernadas de Castro, que vamos a traer, para continuar bueno, que despois de que bueno, de que a Academia Galega nos diga que vai ser homenaxeado das letras galegas, se vai ser Cernadas de Castro ou vai ser outra persoa, a finais deste mes de xuño, cando sea o pleno da Real Academia, pois gustaríanos debater esta moción porque consideramos que sí que habría que continuar con esta comisión por un punto necesario para que se faga un informe de xestión para traer o pleno, para que todo, e aí debater si temos que continuar con este proxecto para o ano que ven, si non continuar, que facer ou que deixar de facer. Porque mañá xa o debateremos, tal, pero polo menos a nós gustaríanos que se aumentara, que si o proxecto de Cernadas de Castro este ano non vai adiante, pero temos a posibilidade de seguir con el para adiante, podese facer esta comisión informativa con outra periodicidade, non ten que ser dun mes, pero sí que podemos facer de outra periodicidade. E podese crear para o ano que xa é festivo local, o Día de Cernadas, cúmplese o 250 aniversario, pois tamén se podría facer unha semana sobre Cernadas de Castro, etc. Por iso nós queríamos que se continuara ca comisión informativa hasta que se fixera unha valoración do traballo da comisión neste sesión de plenos. Ben, centrándonos no que é a urxencia da moción, vamos a ver. Se a comisión vai seguir, non vai seguir, se por o ano se vai volver a pedir ou non se vai volver a pedir, evidentemente, eso será algo que se debatirá unha vez se sepa o resultado da votación do pleno da Academia. Quero dicir, a día de hoxe ainda non sabemos o que vai pasar e falta un mes para que a Real Academia decida. E, evidentemente,
se por o ano se vai a volver a facer unha campaña ou non, pois será algo que haxa que debatir aquí, ver, porque a campaña non se fai no aire, quero dicir, hai que proxectar outra vez investir un orzamento, unha partida orzamentaria, investir recursos humanos, moitas horas, entonces hai que analizar moitas cousas. Si compensa ou non compensa, se o queremos facer ou non. Que se vai celebrar po ano o de Cernadas de Castro o 250 aniversario, xo levo anunciando meses. Vais a facer con festa da Real Academia ou sin ela. Pero quero dicir, agora, é urxente hoxe, 28 de maio, debatir se esa comisión vai seguir ou non vai seguir, cando ainda non acabou e ainda non sabemos se nos van a dar as días de letras galegas. Eu creo que urxente non é, habrá que debatilo de cara ao próximo ano no seu momento, pero debatilo hoxe cal é a urxencia disto. A comisión ainda non rematou. A urxencia é que mañán é a última comisión, e entón a nosa proposta é clara, que se derogue o punto do acordo plenario, que se, bueno, o que dixen antes, que a Comisión elaborará un informe de xestión despois de que a Real Academia Galega elixa a persona anunciada para 2027, elevará o seguinte pleno municipal e informe para valorar o traballo feito durante este tempo e os pasos a seguir a candidatura do Quero dicir, vamos a ver, a Comisión de Cernadas, si se volve a abrir ou se volve a celebrar, habrá que celebrarla pues, por o ano que ven, non vamos a estar 7 meses máis celebrando a Comisión de Cernadas, ainda que sea con outra periodicidade, cando xa nas últimas comisións xa o contido das mesmas xa é ínfimo, me refiero, é que me parece un gasto absolutamente innecesario a día de hoxe. É dicir, a comisión fixo o seu traballo, remata, e non vexo a necesidade de que esa comisión teña que perdurar no que é o resto deste ano. Unha vez que se toma a decisión nos próximos meses de se po ano podemos campaña ou non, creo que é o momento de debatilo e de ver como vamos a enfocar se se solicita por no 28, pero, repito, respecto a este momento urxente debatir a 28 de maio isto, eu non o vexo, e non é que este en contra de moito menos desto, porque todo o mundo sabe as horas que lle levamos dedicado a isto, pero creo que non é hoxe o día da urxencia diso. Claro, porque estou pedindo que se faga que o pleno municipal valore un informe para que faga esa comisión para se acorda extinguir ou non a comisión. E se mañá se acaba a comisión, non podemos facer dito informe. Vamos a ver, pero a comisión vai se extinguir porque está previsto que se extinga cando acabe a votación da Real Academia. Se hai que volver a crear outra, pois levarás ao pleno que sexa outra vez, igual que se levou a creación desta. Pero cando toque, non vamos a estar o mes de xullo, agosto, setembro, outubro ca comisión de Cernadas. Que se lle dixe que se podía facer outra periodicidade. E como xa facemos cada 2 meses. Quer dicir, non ten, señor Moledo, non ten contido. Non ten contido. Terá contido unha vez que, digamos, vamos facer a campaña do 28. E aí vemos que campaña facemos, pero evidentemente, por moito que fagamos con todos contigo, é unha reunión que non ten contido, ustedes saben tan ben como a min. Pero bueno, é a miña opinión respecto a urxencia hoxe a 28 de maio. Votamos a urxencia, votos a favor. Votos en contra. Despois teremos unha moción que para que se nos pode asignar un despacho en algún local municipal aos grupos de oposición, porque se nos retirou a asignación aos grupos políticos e, por exemplo, eu non me teño por que reunir con veciño, por exemplo, na porta da súa casa, como pasaron estes días con veciños concretamente da Silva. Entón, e iso mo traio por urxencia. 2 anos despois de empezar a legislatura. 3 anos, perdón, despois de empezar a legislatura. Entendo que isto fai ao principio de legislatura. Queda un ano de legislatura. Sí, pero podenos vostede poñer unha oficina sobre locais sociais no Concello, onde a oposición pode ter... Sobran locais sociais gratuitamente que calquer partido, o PP tampouco ten local, Vostedes teñen a administración de seu lado, teñen a casa do Concello. O Concello porque a xente votou o que votou. E o ano votou outra cousa, pero agora votou o que votou. Quer dicir, pero non estamos falando do goberno, estamos falando de partidos políticos. E aquí hai 3 partidos políticos, o PP, o PSOE e o BNG. Ningún partido neste Concello ten un local asignado para nada. Ahora, todos os locais sociais deste Concello están a libre disposición do partido político que queira pedilo e gratuitamente o pode usar. Creo que o Partido Socialista usa moitas veces o da Aldea Grande, bueno, o que eles decidan, me refiero. Igual que nós, moitas veces, vos utilizamos o do Seguiñal, o que nese momento ve. E usted, como BNG, solicitio, non ten coste ningún, e ese local, na hora do día que decida, é para o seu partido. É que non ten coste ningún. Entón, que ya xa que asignar
a vostede unha oficina, un despacho, sendo o grupo minoritario deste Concello, cando non o temos nin nós, e máis, é que non se ten por que reunir na porta da casa de ninguén. Ven aquí, pide ao local que lle máis apetezca ou que máis cerca quede do veciño que se ten que reunir. Non ten coste ningún. Entón, non me fale ahora das asignacións municipais, porque non ten coste ningún. E xa sabe que as asignacións municipais foron retiradas polo que foron retiradas e co objetivo que foron retiradas. O cal, non me veña ahora con ese debate. E a urxencia desto, a un ano de legislatura... Vostede, eu creo que se equivoca. Non estou pedindo un local para o Bloque Nacionalista Galego. Estamos pedindo un local para poder traballar cos veciños, os concelleiros deste partido político. Non pido un local para o BNG, para ter reunións co Bloque Nacionalista Galego como entidade. Estou pedindo un local onde nos podamos reunir, por exemplo, o portavoz do PSOE ou calquera dos concelleiros cos veciños, ou que nós teñamos ali a nosa información poder ter guardada e traballar ali. E creo que non se está pedindo nada que o ROF nos ampare, porque o ROF di que na medida do posible que os concelleiros de oposición teñen que ter un despacho na casa consistorial na medida do posible ou nun lugar cercano. E creo que neste concello hai locais suficientes para que a oposición podamos ter un sitio onde poder traballar. Neste concello hai locais suficientes como para que vostede pida o local que queira, todas as semanas, o día que queira, para reunirse con quen queira. O cal non den problema ningún vostede en iso. Dito isto, votamos a urxencia, por favor. Votos a favor? Votos en contra? E despois tenemos outra moción que é sobre a mina de San Fins. Como podeu ver vostede outro día na prensa, pois volvese outra vez as voltas ca mina de San Fins, cando primeiro que valorar que eso sexa adecuado, que os proxectos de viabilidade ambiental, etc. Por iso teremos esta moción para dar no pleno. Nós non estamos en contra de que a mina poida abrir, pero hai que tener que facer unha... E cal é a urxencia para debatir hoxe? Calidade de seguridade, porque está na Xunta de Galicia este asunto. Eu sei no que está na Xunta de Galicia, porque o día que o anunciaron eu estaba no Parlamento entrevistándome ca conselleira deste tema, precisamente. Por iso o sei, non pola prensa, porque eu estaba ali falando deste tema, a conselleira para pedirlle datos, pedirlle explicacións e transmitirlle as cousas boas e as cousas malas que pode isto traer. Entón, eu ainda, non sei vostede, igual vostede ten, eu ainda non teño a información toda oficial de como se vai a proceder con todo iso, nin o que se lle vai a requerir ás empresas, nin nada. Sei o que anunciou a prensa, pero oficialmente da Xunta de Galicia non chegou nada. E repito que eu estaba entrevistándome ca conselleira Chus Lorenzá ese día, ese mesmo día que o anunciou no Parlamento de Galicia. O cal, eu si quere isto debatímolo, pero cando haxe información oficial. Eu ainda non teño, se vostede a ten, envíeme, pero... É que, vamos a ver, vostede acaban de dicir que foi a consellería Non, ao Parlamento. ao Parlamento e que se reuniu coa conselleira e que amosou as súas preocupacións. Non, preocupacións non. Amoseille que quería saber os prós, os contras e todo o que se iba a requerir as empresas para poder operar. O que quere o BNG é que se fagan as cousas ben dunha vez por todas con esta mina, que non se traen aquí proxectos non adecuados, porque ainda me acordo cando neste salón de pleno se me dicía que algo que iba a ser da depuradora das minas de San Fins era mellor que unha botella de agua natural, cando na realidade era todo o contrario. Pois teremos que mirar de que as cousas se fagan ben. Por iso traio esta moción, porque me preocupa a economía deste concello, o medio ambiente, e creo que as cousas tens que facer con cabeza e con sentido, e non estar diante para atrás, co tema da mina, como se está facendo. Este é un tema que é bastante importante. Vemos como as balsas de residuos mineiros, que aquí tamén neste salón de plenos, dixose que as balsas de residuos mineiros que non eran da mina, que eran... Pasou de ser dun muiño que non era da mina, que non sabía por que estaban aí, a ser un muiño eléctrico, un muiño, despois unha presa eléctrica, pasou a ser de todo neste salón de plenos. Entón, esas balsas están escolmatadas, vostede pudo comprobar xa varias veces, incluso fai un par de meses, eu tengo aquí unha roda de prensa diante do Concello por culpa deste tema, porque nos preocupan, porque esas balsas están poden arrebentar calquera día e co desastre que poden causar. E vimos como acaba de pasar no Monte Neme, fai
fai pouco tempo. Entón, o único que pide esta moción son cousas básicas. E a mí gustaríame leela, debatela, si non a queren debater, non pasa nada, volveremos a traer ao pleno porque consideramos que é unha cousa primordial, o tema da mina de Santins. Pois meta por rexistro de entrada cando se publica oficialmente, teremos na orde do día, pero a día de hoxe vamos votar a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ten algunha moción máis? No, se lle anunciei que eran 4, porque vino no ROM que había que anunciar as mocións antes de traerlas a pleno. Pero anuncialas non é mandarlle un WhatsApp ao alcalde. Ali no regulamento orgánico con que ya teña que anunciar o alcalde. No ROF tamén. Punto número 15, robos e preguntas. Corríxenme se me equivoco, creo que do grupo mixto, creo que as contestei todas no último pleno, se non dígame vostede, e do grupo socialista creo que me quedaban dúas, se mal non recordo, se non dígame vostedes. Unha delas creo que era o tema das bases da subvención de festexos, que iso xa lle anuncio que se vai aprobar agora a principios de xuño, na primeira quincena de xuño vai ser aprobar, porque está xa rematada, falei outro día co xurídico. E a outra creo que era a adhesión a SEAGA, podía ser, a esa pregunta. Esa vai a contestar o concelleiro. Creo que se hai comentar algo a súa compañeira, pero, bueno, se queres, este ano o armación do contrato prolongouse por unha modificación, porque os contratos eran de 4 anos e van se renovando ano a ano. Cambiou o período porque é un convenio que te poden con fondos europeos, foron retrasando, houve tamén un cambio de xente en SEAGA, entón estuveron retrasando, cambiaron a plataforma, querían actualizarlo de outra maneira máis digital, isto chegou hasta, porque eu xa tiña contratos preparados en diciembre para dar traslado en Xaneiro, foron retrasando hasta abril, hasta finales de abril, mediados de abril, sobre mediados de abril empezaron con eso. Entón, o que requiere para poder volver a firmar os contratos é a ver se conseguimos que nos manden alguén de SEAGA ou nos manden alguén para poder realizar eses contratos. Estamos nese momento. Se non teremos que proceder outra maneira. A miña pregunta é, os veciños de Tallar, que é a única parroquia que se pode derivar eso, os veciños de Tallar están totalmente informados sobre eso? Os veciños de Tallar que se puseron en contacto, xa no que estaban renovando xa ano a ano, porque xa lle digo que este contrato é desde o 2019, estou informando que houve estes problemas. Eu, mentre que non se podan facer os contratos, tamén citalos, estamos recollendo os que queren realizar ou estudiar a posibilidade de facer o contrato, e cando teñamos a posibilidade de poder firmarlos, os chamaremos para... Eu digo isto... Pero iso non é a pregunta do outro día. Sí, pero bueno, xa non contestou. Eu o que quero saber é se os veciños se lle informou a todos os veciños de alguma maneira, porque hai veciños que non están informados sobre isto. Hai veciños que están chamando para firmar o contrato, porque o contrato era voluntario. Aquí, cando foron no 19, fixeranse as charlas en todos os locales, fixeranse por parroquias, por núcleos, por eras el barrio de San Iñal, por tamén en Tallara, fixeranse unhas charlas para informar aos veciños. Para dicir, creo que ao principio chegamos a 130 contratos, unha cousa así. Moitos xente non firmou os contratos. Cada un é libre, por iso é unha axuda que tal. Houve moita xente que si o firmou, o contrato tiña unha licencia de 4 anos, houve xente que pagou o primeiro ano e o segundo, e o terceiro e o cuarto non quiso saber nada máis. E unha das obligacións que tiñan os contratos era mantelo durante 4 anos. E a máis dicía, se non o pagabas durante os 4 anos non podías volver a renovar. Creo que se conseguiu os cambios estes que a xente que si que non cumpleu nesa medida que poda volver a firmar. Porque cando se informou do principio, non sei se a súa compañera o sabía, unha das condicións era esa, era renovar un ano para manter durante 4 anos. Se non podías volver, se levabas o primeiro e o segundo, e o terceiro non te acollías el, o cuarto xa non se deixaban firmar. Isto por se prorrogado, igual. Eu sei de veciños, e falamos non, de que
firmaron por 2 anos, o segundo ano non lle foron limpar, se a mí o segundo ano non me veñen limpar, non vou firmar por o terceiro ou cuarto. Eso é un pouco de Sí, pero lógica tamén, común tamén, tamén, tamén non? desde aquí, do Concello, tamén se dixo que era incidencia, que tuveran problemas, que si pasou o contenedor de Xaga, que podían falar con o Concello para comentar eso. A mí comentarios de que non vinieron, hubo xente que sí que reclamou, hubo xente que sí que falou con nós e que lle dixeron que viñan a limpiar, falaron con Seaga, e dixo, non lle dou tempo esta novidade, non se preocupe, vamos ir para a seguinte, non fai falta que nos ingrese o contrato. Firmamos outra vez, pero falaron que, claro, se non o comunican. Hai discrepancias, eu sei de xente que sí que di que o comunicou, pero eu non podo tampouco dicir se o comunicou non porque eu non estaba presente. Pero sí que hai veciños cercanos que todos conocemos. E despois hubo moitas veces, contaron. hubo moitos problemas, porque tamén os contratos falos sobre a referencia catastral, que é a documentación que se chega. Sí, claro. E hai moitas, hubo dos tipos de errores, se queres comentar. Un, que van sobre a referencia catastral, porque o dato que aparece, e resulta que cando chegaban ali, limpiaban a finca catastral e non coincidía ca finca do paisano, entón moitas veces, do paisano, do veciño. Entón moitas veces o veciño dicía, é que non me limpiaron. Pois a corrección dos datos catastrais non lle corresponde a SEAG. Bueno, pero ese é un problema, digamos, é un problema que ataca a isto mismo que estamos falando, pero ao mesmo tempo... E despois tamén había outra situación que a xente, cando se informaba que era na franxa dos 50 metros, e había xente que tiña unha parte que estaba dentro do núcleo, e tampouco lla limpiaba, porque non estaba dentro, e iso informaba se a xente, solamente limpian os 50 metros de franxa. Entón, moita xente dicía que non me limpiaron a finca, limpiaron un cacho, está pasado. Non sei se estamos falando, que vamos a ver a conversación ao principio, estamos falando que estamos a día 26, a partir do día 1 podense multar por non ter limpo. Comentaste mo ti, eu non é que quitar el multar. Porque falastes da renovación dos contratos, pero estamos a día 26, a partir do día 1 podense multar por non ter limpas franjas, e non temos información de se nos podemos adherir ou non a este programa, cando xa saleu no periódico, a parte de tal, e non está firmado. Esa información de que se poden adherir, si é, o que pasa é que hai que firmalos. Claro, pero cuál de compra. Claro. Eso é o que queremos saber, queremos ter a información para decir aos veciños, mira, vos tendes firmado, o día 1 se vos vai a multar, porque o día 1 pode pasar cositas. Empecé dicindo ao seu compañeiro que o que estamos mirando é que a ver se se haga, nos podía presentar, poñer aquí alguna persona ou facilitarnos uns medios para poder empezar a firmar os contratos. Corre algo urxente. Sí. Por iso, por nosa parte, bueno, non, saber, isto habría que aclararlo con todos, pero quedan 2 días laborais, un día laboral do mes, isto económicamente pode afectar, xa non só económicamente, senón medioambientalmente, nós non podemos ter as franjas sin limpar, o Concello ten a población adulta que ten, e non pode ser tampouco dicir un veciño de 80 anos, que ten que limpar unha franja, e hai que dar as actividades que temos que darlle, non? Xa lle digo, dos contratos de vigencia desde o principio do 19, creo que estábamos, tiña un número arriba, estaba listado, son non sei se son 130, 140 contratos. Non é nin o 25% das fincas que están na franxa. Porque tampouco non se pode ter o concepto, non se pode fazer. Talla, falo de talla, das franxas de talla. Non é nin o 25%. Vamos con as novas preguntas deste pleno, Grupo Socialista. A primeira é se o Servicio Concilia do verán vai contar co Servicio Madruga. E sendo así, gustaríanos saber cal vai ser o horario. Fagas todas xuntas. Vale. Poden informarnos cal é o motivo de por que os nosos vestiarios do campo de fútbol, os novos vestiarios do campo de fútbol da Silva están pechados, xa que levan de ser rematado. E tamén nos gustaría que nos informaran do que está a acontecer no pabillón municipal, xa que tivemos queixas de usuarios do xinasio con hora prescrita e chegaron ali e estaba tapado. E esa mesma queixa me trasladou o do xinasio é veciño de Lousame e outro que non é veciño de Lousame, pero é un concello do lado que solicita a cancha de fútbol para xogar a fútbol sala habitualmente e pasou o mesmo. Entón, non sei se viñeron aquí primeiro a preguntar ou se é porque me viron a min e me preguntaron. E esta pregunta é para o señor Ares, se foi visitar o campo de fútbol de Cabanatán para ver as deficiencias desas instalacións.
porque, polo que eu sei, xa fai 3 meses aproximadamente que se comprometeu con un dos directivos de Irarico. A siguiente xa está contestado, que contestou o conselleiro. E outra, hai unha pérdida de auga na aldea de Marracín, e dita avería está ubicada na carretera municipal, por lo cual parece ser que veo aquí un dos veciños para pedirle ao Concello que, polo menos, que descubrira o Concello, que picara o Concello o aglomerado, e despois eles reparaban a tubería dependendo de quen fora. E parece ser que aquí dixeronlle que non estaba o concelleiro que levaba eses temas e marchou sin ninguna resposta. Non sei se puxaron en contacto con ele ou non. Non sei con que falou, porque a mí non falou. Vamos a acabar a lista, por favor, e depois... Nada máis. O Concilia pode contestar. Sí. O Servicio Concilia, como todos os veráns, vai a ter horario de 9:30 a 2:30. Consideramos que non é necesario o servicio de madruga, ou polo menos así non lo fan saber a nós. O horario é ás 9:30 e a maioría dos rapaces chegan ás 10, 10 menos 5, 10 menos 10. Entón, eu a día de hoxe non tuve peticións do servicio madruga. Consideramos que non, se eu teño moitas peticións, eu trasladarei ao alcalde e mirarase de poñer o servicio madruga, pero a día de hoxe, polo que eu vexo todos os días, porque vou a menudo a Concilia, a chegada dos rapaces durante a mañán, os rapaces chegan ás 10 menos 10, 10 ou incluso pasadas ás 10. Non teño peticións do servicio de madruga. Respecto a eso é que o servicio de madruga é para a xente que traballa. Claro, vale, sí. E tamén traballa no verán. Sí, E pero... a mí trasladaron a varios pais. No, a mí trasladou unha familia, fai uns días, o sea, a semana pasada, aquí arriba, que, bueno, que coincide aí moi xusto e non pode ir a levar nin a ir a buscar, entón ten que tirar da sobra, pero foi unha familia que é moi iso. Claro, porque Non mirando teño a máis. filosofía do servicio madruga, pois os pais xa digo, traballan tamén no verán. Sí, bueno, o Non servicio sei, Concilia non é... habería que dar unha volta a eso para... Bueno, se temos peticións miraremoslo, pero nos ata de agora a xente non nos di nada. Porque eu xa contento non hai. Pero se o queren terán que solicitar no Concello, non? Ou preguntar, polo menos, para que poidamos facer algo en canto. Ahora non vamos a poñer ás 7:30 da mañá un monitor se non ten menos. Sería un gasto necesario. Non sei que opinan, se o piden, pois miraremos. Mire, sobre o que en ocasións está o pabillón municipal cerrado ou algunha xente chegou ali e se o encontrou cerrado, ahora non pasa, pero isto pasa porque evidentemente para unha administración pública xestionar un problema de que cando o traballador que ten que atender esa instalación pois ten un percance e ten que salir ou ten un percance médico ou calquera cousa, evidentemente ou alguén nos fai o favor de ir a abrilo ou non temos, decir, non somos unha empresa privada que poidamos chamar e contratar a outro dun momento a outro, dun minuto para outro. Entonces, se a persoa encargada de atender o pabillón por ten un percance e ese día non pode estar e pasa no medio da xornada, porque é o que pasou, pois evidentemente ese día, se outro técnico nos fai o favor de ir a abrilo, pois vai, pero a veces non pode facer ese favor. E evidentemente, nós como administración, para sustituir a un traballador, hai que tirar de bolsa de emprego e iso administrativamente leva un par de días e claro, non somos unha empresa privada para falla un contrato a outro, iso o que hai. Entonces, percances no medio da xornada pode pasar a calquera traballador, entonces, pois, sí que é verdad que pasou en algunha ocasión e ese día, pois, o pabellón tuvo que pechar porque non había ninguén que o pudera abrir e evidentemente, se iso pasa, un traballador se encontra mal e se ten que ir ás 5 da tarde, non hai administrativo que tire de bolsa de emprego e inicie o expediente hasta o día seguinte. Claro, se o pabellón ás 9 da noite ou alguén che fai un favor ou é imposible abrirlo. Simplemente ese é o día a día da nosa administración cando hai algún percance desta situación. Pero pode pasar no pabellón como pode pasar en calquer outro servicio porque os técnicos e os traballadores son os que son. Pero hasta onde eu sei esas horas son contactadas, pero non hai un horario en sí do pabillón, hai unha ordenanza onde a xente... Non, hai un
hai un horario de que o pabellón ten que estar aberto, se non me equivoco, hasta as 11 da noite, se non se todos os días da semana. Sí, pero os usuarios